Bueno, hai que dicir en primeiro lugar que a política de privacidade é un termo que nos ven de fora, fundamentalmente de Estados Unidos, donde curiosamente non hai unha lei de protección de datos a nivel federal, ao menos non a hai como a entendemos en Europa. Entón, eso fai que o non haber unha lei de privacidade, pois o que temos é unha verdadeira política de privacidade. É dicir, cada empresa, cada organización decide como vai protexer os datos dos seus usuarios dunha maneira ou de outra. A único límite que teñen realmente é dicir a verdade, non? É dicir, cando nos están contando pois o que van a facer cos nosos datos, pois evidentemente que decirnos a verdade, toda a verdade, e que nosotros consintamos ou aceptemos iso. É aquí onde ven a maior mentira de Internet, que he leído atentamente e acepto as condicións de uso, que me irán de parte das veces, por suposto, nin as lemos, nin sequera lle botamos un vistazo. Pero, desgraciadamente, pois estamos asumindo moitas limitacións ao tratamento dos nosos datos precisamente por este feito, non? Afortunadamente, en Europa, tenemos unha legislación ampla, a propia Lei Orgánica de Protección de Datos no noso país, que ven da Directiva Europea, e un novo reglamento europeo que entrará en vigor no ano que ven, o 25 de maio do ano 2018, e a partir dese momento, bueno, pues, sentada esta premisa, aquí non cabe falar de políticas de privacidade, sino simplemente que hai unha serie de información que nos teñen que dar obligatoriamente con base á lei e non poden decirnos o que queran que van a hacer cos nosos datos, senón que ten que cumplir unhos requisitos concretos. Podemos decir que en Europa non é tan grave que non nos leamos esas condicións, porque como mínimo deben cumplir coa legislación so pena de ser sancionados dunha maneira importante.